Partiron pasadas as 11 da mañá do luns da Praza da Marina e percorreron durante máis dunha hora as rúas lalinenses. Pasaron pola Luis González Taboada, baixaron pola Cacharela, pola Principal, Matemático Rodríguez e pararon na Casa do Concello. Colmes, queremos solucións! Colmes, queremos solucións! Crespo, escoita! Colmes, eloita! Volveron retomar a marcha de volta novamente cara a Ramón Ayer, onde pararon diante do edificio no que ten un piso o ex propietario da firma Ramón González. Eso que tendes aquí, vos tendes unha parte en este edificio. Unha parte do voso traballo e do voso esforzo está invertido aquí. No, é perfectamente lícito que un empresario teña beneficios como consecuencia da actividade da empresa. O que non é lícito é que un empresario saque beneficios, teña beneficios importantes, teña un montón de propiedades e chegada a hora da verdad, deixe tirados como colillas aos traballadores. Eso é o que non é ético.